Bos días a todos e a todas. Señor vicepresidente da Xunta, esta lei o que se mella ser é unha apariencia de transparencia, porque, como vostedes sabe, é necesario, ou cando menos, non? Parece que o Partido Popular se lle exixiu ser transparente cara a galería, pero, dende logo, como sabe, trátase de unha simple apariencia, solamente isto e nada máis, porque realmente, si se me permite, esta norma, esta lei, está cautiva directamente dos intereses do Partido Popular, que son profundamente económicos, que son profundamente corruptos e, ademais, que sosteñen este regime. E, ademais, vostedes saben, e de aí este contexto, saben perfectamente que a nosa sociedade mudou, que o 15M cambiou no todo, mudou para ben, mudou para exixirnos a todos e a todas transparencia, mudou para dicirnos que teñen dereito a saber en que gastan os recursos públicos e os nosos tributos, mudou para dicirnos que queremos que as paredes señan de cristal, que queremos axendas públicas, como fai a señora Ada Colau en todo momento, axendas públicas, que cando un se senta con un banquero tremendo a falar de política, pois tamén seña público. Obvio é que nada de isto está nesta lei. E obvio é que esta lei ten o marchamo da lei estatal, exactamente, está presa e cautiva dos mesmos intereses dela. E vou dicir de que intereses? Bueno, pois desto que fala claro o convenio 252 da OSCE, señor Rueda, non é que yo digamos nos. A OSCE falou claro e falou respecto da proposta que fixo o Goberno Central, que era unha lei absolutamente cosmética. Cosmética, señor vicepresidente da Xunta de Galicia. Unha lei, por certo, ou un país e un Estado no que no día de hoxe aínda non temos regulamentado o dereito á información, como xa se dixo, como un dereito fundamental e as consecuencias que elo ten. E cando digo un dereito fundamental, falo deste convenio, señor vicepresidente, que aínda non foi ratificado polo noso Estado, ni, por suposto, por este país, e un convenio que fala clarísimo sobre cales son as exixencias, os estándares de calidade, de transparencia pública, pero tamén de información da cidadanía aos recursos públicos. E este convenio di algo sustancial, di que a que ten dereito a cidadanía, ten dereito a todo, que ten interese público. Este principio fundamental, como un dereito, como dereito á cultura, non só os dereitos máis, digamos, prosaicos existen, como dereito á cultura, o dereito á información é tangible, señor Rueda. E o problema que temos nesta norma, o problema que temos nesta norma é que está presa de dúas realidades, tamén como a do Estado. Por eso, digamos que vostedes non se moven dese marco. Cale, o primeiro, a definición que vostedes dan no primeiro dos preceptos do dereito á información pública é a mesma que contén o artigo 23 da Constitución. Non nos di nada máis. Segundo, están xogando todo o tempo entre dous intereses lexítimos, que é unha lei orgánica, que é a lei de protección de datos, e o dereito á liberdade de expresión ben sellado ao dereito á información pública. Vostede sabe como a min, que é principio de dereito fundamental, que só polo feito de que estea regulamentado por unha lei orgánica, vai gañar sempre a lei orgánica. Por tanto, o que esa excepción que incorporan na norma de que non se vai poder dar ningún tipo de información que vulnere a lei de protección de datos, vostede sabe como a min que na actualidade eso é o todo. Que pode pasar con esta norma? Pois, por exemplo, que eu poda ter acceso ao que nos ten pasado, señor Beiras e máis o grupo de AGE, a información de KPMG, desa chamada auditoría, que era secreta e que non se podía transmitir a ninguén, ter acceso á mesma, e se a publicamos, vostedes nos poden sancionar con esta norma, porque efectivamente hai datos que esa norma di que son exclusivamente de protección de lei orgánica e, por tanto, efectivamente, non poden ser divulgados. É dicir, que vostedes pola porta de atrás están dicindolle ao noso país, aos galegos e as galegas, que non van ter dereito a nada.
señor Rueda. Non van ter dereito a nada. Pero non solamente eso, e que imos falar claro do que di a norma. A norma incorpora excepcións na propia divulgación de información ben contundentes, señor Rueda, e moitas trampas. Claro, son cuestións técnicas de dereito, pero, por exemplo, vostedes acotan, e aí é outra das grandes trampas, só o dereito a información ao que ten que ver cos actos administrativos, co dereito administrativo estricto sensu. Eso na sociedade administrativa e no mundo do século XXI é tanto como dicir nada, porque, como xa se dixo, a grande parte da actividade da Xunta de Galicia está nas mans privadas. Eso vai quedar completamente alleo á rendición de contas e suxeito ao control público ao que teñen dereito os cidadáns e as cidadas deste país. Pero non solamente eso, é que fan trampas, porque técnicamente din alto e claro que só temos ese dereito no caso das concesións administrativas, señor Rueda. E o resto de fórmulas xurídicas coas que todos os días a Administración Pública está traballando. Segundo, nos din que temos dereito a información dunha serie de convenios. Eu llevo a poñer exemplos de convenios que teñen cláusulas de confidencialidade que, ete aquí, non son de acceso público á cidadanía. Tivemos recentemente, como sabe vostede, debate na Comisión Primeira sobre esta cuestión coa comparecencia do director xeral e esta voceira aínda está esperando. A nós nos gustaría coñecer os anexos relevantes, desa empresa potentísima que goberna Coruña, que se chama Repsol. Aínda hai poucos días estivemos o compañero Juan Fajardo e Maiseu cos mariscadores e mariscadoras da Coruña. Datos fundamentais de saúde pública, señor Rueda. Onde están os anexos? Se me dixo por parte do director xeral na comparecencia, e non minto, pode comprobalo, que non había problema ningún, que esos anexos estaban a miña disposición, que só tiña que pedilos na autoridade portuaria. Señor Rueda, eu son unha muller teimuda, así o fixen. Si quere, poñome con unha pancarta na autoridade portuaria, pero pasaron máis de 6 meses e sigo á espera deses anexos que son sustanciais e que, dende logo, alarman cando nos din que son confidenciais, señor Rueda. Confidenciais por qué? Que estamos negociando? De que se fala nesas cláusulas, señor Rueda? Pero voulle poñer outro convenio que é moi relevante, que costa un pastizal aos galegos e as galegas, señor Rueda. O convenio de Reganosa. A ver, imos ver, o finado señor Fraga asinou un convenio, cláusula confidencial, que esta voceira, por suposto, divulgou, efectivamente, que dicía cousas moi interesantes. Por exemplo, lle dicía aos galegos e as galegas nas cláusulas confidenciais que nese macronegocio do Grupo Tojeiro e outros moitos máis daquelas caixas difuntas galegas e outras máis, pagaba Juan Pueblo, señor Rueda. Claro, era confidencial, señor Rueda, pero vostede nos está dicindo nesta norma, con rigor técnico, ese sí, claro, calquera cidadán ou cidadá, salvo que estudie dereito, vai noter máis complicado, aínda que se entende perfectamente, todas estas cuestións quedan fora desa norma. Por tanto, vostede, de facto, nos está dicindo que non imos ter dereito a información ninguna, porque estamos presos, reos dos intereses económicos do Partido Popular e das cláusulas de confidencialidade. Pero dígolle máis, señor Rueda, a nós nos gustaría saber as subvencións que recibiu Pescanova. Sería interesante, Digo, é que é unha cuestión elemental. Gustaríanos sabelo, digo, por rigor de parlamentario e por dereito democrático fundamental, porque do que estamos a falar é de democracia. Por eso non compartimos esta norma. E que a cultura da transparencia política e do dereito a información é unha cultura política que non existe neste país porque levamos e sufrimos 40 anos de franquismo. E pola práctica, pola pasiva, señor Rueda, máis do mesmo. Eso sí, teñen unha formalidade. Temos un texto máis co que vostedes rematan a legislatura, deciron que publicaron esta norma. Pero eu lle digo, deste Consello de Estado, que non é un organismo revolucionario, fala de vostedes como normas cosméticas. Xa non é que o digamos nos. Pero máis cuestións, señor Rueda. A nos, por exemplo, nos gustaría saber, falouse aquí de Marcial Dorado,
nesa inundación que sufrimos cos documentos de Marcial Dorado. Miña nai, vaya administración que temos nun centro que estaba en Vigo que non sabemos en que condicións. Pero, señor Rueda, estamos pedindo, compañero Antón Sánchez de Maiseu, que debe terme manía, presidenta desta Cámara, e todos os puñeteras semanas, estamos pedindo o expediente de fusión das caixas, señor Rueda. Onde se publican os incumprimentos da Xunta de Galicia respecto da negativa do dereito de información do artigo 9 dos deputados e deputadas, señor Rueda? Para que o vexan os cidadáns e as cidadas deste país, porque o que nos vai quedar realmente é, efectivamente, judicializar todo, señor Rueda. Empezar a meter demandas nos tribunais para que nos, polo menos, rematemos a legislatura, pois non sei, o expediente da fusión das caixas, os documentos de Marcial Dorado, cousas elementais, pois non sei, que podamos telo, porque de verdade é materialmente imposible. Eso sí, nos queda o recurso a pancarta e poñernos montando un follón diante da Xunta de Galicia. Ben, máis cuestións. Por exemplo, todo o que ten que ver con todas as propiedades, patrimonio da Xunta de Galicia, o Estado do mesmo, ainda que unha obriga por lei, xa é unha norma que obriga a inventariar os bens, xa sabemos que está incumplida, pero digo eu, onde se vai regulamentar eso? Falouse aquí de bens e unha parte de tal, negocios da Igrexa Católica e outras igrexas. Onde están, señor Rueda? Non só a Igrexa Católica, non teño nada contra a Igrexa Católica, todas as igrexas, as evangelistas, todas, onde están os negocios que fan con nós, porque fan coa administración pública, todos os días se asinan contratos, onde están efectivamente non só ese perseguimento que fan aos sindicatos de clase que son malignos, onde están todo o que ten que ver co dereito a información do resto de entidades que contratan todos os días con a Xunta de Galicia? Non existen. Señor Rueda, vostede falou das portas xiratorias, da incompatibilidade. O que reflicte esta norma xa está recollido na norma. É innecesario. 2 anos non aporta nada novo. É máis, o que incorpora é gravísimo, e non vou ter moito tempo, porque están legalizando as situacións de antos funcionarios que foron denunciados por esta voceira tamén na Comisión Primeira, que están irregularmente pola tarde traballando en academias, dando clases, ou mesmo con actividades claramente que son de incompatibilidade manifesta. E vostedes nesta norma permiten que eso se leve adiante. E ademais permite que se leve adiante, señor Rueda, con absoluta opacidade, porque é o centro, o órgano directivo o que resolve sobre esa cuestión, señor Rueda. Claro, sorprende máis, porque nos din ademais que se poden compatibilizar retribucións en 2, din, eso sí, máximo 2 consellos de administración. Vela aí, señor Rueda. Cousas veremos. Cousas moi interesantes. Cando vostede incorpora o silencio administrativo negativo, está, digamos que, impedindo xa calquera tipo de control ou de rendición de contas por parte da cidadanía deste país. Cando isto, despois imos falar na Lei de Medidas Administrativas e Fiscais, máis do mesmo, é a doble taza e unha madalena de Marcel Proust, isto é exactamente o mesmo. Pois vostedes, cando din nesta norma que o silencio negativo será negativo, o que están dicindo a cidadanía deste país é que vai aos tribunais para exercer o dereito a información, señor Rueda. É dicir, papel mollado, non vale absolutamente para nada. Pero non solamente eso, señor Rueda. Isto é como do Consello de Contas, que o organismo que vai a resolver todas esas cuestións ou que pretendan vostedes darlle todas esas competencias, seña o valedor, a valedora do povo neste caso, é máis do mesmo. Non é obxecto de isto, señor Rueda. Non se trata de iso. Trátase de outra cousa esta norma e vostedes, como saben ben, obviamente impiden levála adiante. Por exemplo, no que afecta tamén as subvencións públicas. Bueno, a nos nos gustaría, por exemplo, as empresas que máis traballan, que casi todas da Gürtel, coa Administración Pública Galega, as subvencións que reciben onde están? A señora Micaela Núñez, que isto no dereito, de verdade, que si recibe subvencións públicas, eu teño dereito, señor Rueda, a sabelo. De acordo? E vostede na súa redacción di que por motivos de honorabilidade da persoa non se pode publicar este dato. Eu supoño que a señora Micaela Núñez, por por un exemplo, falo de Micaela Núñez, si quere falo do meu pai, de quen quera vostede. Por razóns de honorabilidade, señor Rueda, di a norma que non se pode dar.
Claro, estamos presos da Lei de Protección de Datos, das razóns da honorabilidade, en definitiva, das razóns de que vostedes van a publicar o que les dea literalmente a gana. O das compatibilidades, non temos moito tempo, pero é para de traca, o das compatibilidades cos negocios privados e os cargos públicos. O do deber de segredo, que dende a mudanza da Lei do Consultivo están empeñados nesa cuestión, pois máis do mesmo. E o máis interesante é que volven a sinalar dous elementos centrais, que vostede falou de un, decía, claro, esta norma vai mudar o modelo organizativo da Xunta e dos entes, claro, pero que o Consello Económico e Social, novamente, vostedes obvian este informe do Consello Económico e Social, despois falaremos na Lei de Medidas Administrativas, e ademais nos din na propia norma que esta norma vai ser custe cero, ou en todo caso, sin determinar, en unha memoria económica, bueno, ata onde cheguen os recursos, é dicir, máis indefinición, inseguridade para todos e todas nos imposible. E o máis grave, señor Rueda, é que, claro, esta norma é opaca para todo o que vostedes fixeron. É para dentro de despois. É dicir, vostedes os factores, e remato xa, señor presidente, que incorporan nesta norma, os elementos que incorporan, en todo caso, sea para a vindeira Xunta de Galicia, porque vostedes non van rendir contas. Estas razóns, e algunha máis, que non tiven tempo, obviamente, obrigan a Alternativa Galega de Esquerda a devolución deste texto. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.